Operación Dúas pola proximidade das casas. En Pantón, na Ribeira Sacra luguesa, van calcinadas un cento de hectáreas e continúa cortado o tráfico de trens entre Lugo e Ourense. E no Bolo, en Valdeorras, as lapas calcinaron unha vintena de hectáreas. O alcalde di que todo apunta a que foi intencionado. Os defectos nas pulseiras que protexen as vítimas de malos tratos centran o debate político. A Fiscalía admite múltiples problemas nun informe do ano pasado, pero o Goberno négao. Defende que as pulseiras funcionan. O PP pide a dimisión da ministra de Igualdade. En Galicia, a Xunta exixe coñecer cantas vítimas puideron quedar desprotexidas. Que de forma urxente repare estos graves erros precisamente para proteger a integridad de las víctimas. No hay fallo en las pulseras. Las pulseras han funcionado en todo momento. ¿Qué mensaje se le está dando a las víctimas si observan que han sido desprotegidas y no pasa nada? A empresa galega referente nas fachadas de algúns dos edificios máis importantes do mundo cumpre 55 anos. Falamos de Inasus, que dende Lalín fixo a reforma do Bernabéu a terminal de Heathrow en Londres ou a Torre de Triana en Sevilla. Alfonso Rueda ofreceulles o seu apoio para seguir medrando. Saúdos, boas tardes. Continúa a polémica polos erros nas pulseiras que controlan os maltratadores. Despois de que a Fiscalía admitira eses erros, hoxe o Goberno trata de minimizar o problema e o Partido Popular exixe responsabilidades por deixar desvalidadas as vítimas. María Cheda. Sí, despois de admitir a Fiscalía múltiples erros, palabras textuais, hoxe o Goberno tenta quitarlle ferro a todo este escándalo, di que son poucas as vítimas e que actuaron con rapidez, pero o certo é que son un total de 47 mulleres as afectadas e tardaron 8 meses entre que coñeceron o problema ata que se solventou. Por iso, hoxe o Partido Popular presentou aquí no Congreso dos Deputados unha moción para reprobar a ministra, piden a súa dimisión en bloque. Núñez Feijóo engade é unha neglixencia de tal gravidade que non pode quedar así. A Unidade de Violencia sobre a Muller da Fiscalía Xeral do Estado falaba na memoria de 2024 de múltiples fallos. Agora precisa, foron problemas puntuais pola migración de datos que afectaban a procesos penais. E engade, igual que o Goberno, que as vítimas nunca estiveron desprotegidas. En ningún momento los dispositivos dejaron de funcionar, que siguieron enviando los mensajes a las mujeres que tenían órdenes de alejamiento con sus agresores. A ministra de Igualdade, Ana Redondo, responsabiliza a Fiscalía Xeral do Estado. Generado una alarma que nada tiene que ver con el funcionamiento de las pulseras. Funcionan, que estén tranquilas, están protegidas, están a salvo. O Partido Popular considera increíble que a Redondo 47 casos lle parezan poucos. Piden concretar o número de mulleres que puderan quedar desprotegidas. E no próximo pleno do Congreso van forzar unha votación para reprobar a ministra. Es incompetencia, error tras error, es indolencia. Se desoyeron las advertencias, es ocultación, se escondieron durante meses los efectos de la negligencia y es ya mala fe. Porque considera o líder popular que o Goberno non está a facilitar información. Ao mesmo tempo, en Galicia... Estamos estudiando si efectivamente existe unha víctima en Galicia que hubiera posto en perigo ou en risco súa integridade física. E dende a delegación do Goberno aseguran... En ningún momento houve ningún tipo de peligro para ningunha muller en canto a esas pulseiras. A pulseira colócase no nocello do agresor por orde xudicial. A vítima leva un aparello semellante a un teléfono móvil. A xeolocalización dos dispositivos permite activar unha alerta se se infrinxe a orde de afastamento. Salta e avisa. É o Centro Cometa o que avisa a Policía Nacional, nos avisa a nosotros, e entón temos que facer as xestións de cercanía á víctima, de asegurarnos como está. As organizacións que traballan coas vítimas da violencia machista sinalan que estes dispositivos non son unha garantía e denuncian fallos habituais. Cando os homes se metían en unha zona, en un parque, en donde fora, que sabían que non había cobertura, que non había nada, pois entonces, que medidas se tomaron? Que eu as coñeza, non? E que as pulseras fallaban, sabémolo todas e todos. E entonces, que pasa?
non avanzamos nada. Os fallos na xeolocalización tamén poden afectar as denuncias e posibles condenas por quebrantamento de orde de afastamento. É o fallo na xeolocalización do agresor por unha parte e a localización conxelada por outra parte, é dicir, non sabemos exactamente onde está o agresor, así o ven reportando o Consello Xeral de Poder Judicial. Dende os sindicatos policiais reclaman máis medios e formación para atender as vítimas. En España hai máis de 4.500 pulseiras activas. No caso Coldo, hoxe pronunciouse o ministro de Xustiza. Félix Bolaños pediu que se deixe traballar o magistrado que leva a causa e que onte recibiu un informe da Garda Civil que avala os audios que incriminan os exsecretarios de organización do PSOE, Ábalos e Cerdán. O exnúmero 3 do PSOE, Santos Cerdán, vai continuar en prisión provisional. O xuíz do Supremo, que leva o caso, rexeita poñelo en liberdade por considerar que persiste o risco de destrución de probas. Os que foron os seus compañeiros de partido pronunciáronse este venres. Dejemos trabajar a la justicia, que investiguen, que acrediten y que esclarezcan los hechos que se produjeron y a partir de ahí pues nuestro respeto a esa instrucción. O xuíz ten na mesa o informe da Garda Civil que avala os audios que gravou Coldo García. Os seus peritos non atoparon indicios de que fosen manipulados. Yo non he participado en ninguna conversación dese tipo. Cerdán sempre cuestionou esas grabacións e por iso os seus abogados van presentar o seu propio informe pericial. Dende a oposición creen que as causas judiciais asfixian o presidente do goberno, a Pedro Sánchez. Está hasta el cuello de corrupción. Que intenta ocultar, segundo Núñez Feijóo, con cortinas de fume. Junts mantense firme e dille Zapatero que non haberá novos orzamentos do Estado se Pedro Sánchez non cumpre coas promesas. Os socialistas apelan á prudencia e emprázanos a unha nova xuntanza. Silencio desde Madrid. No tengo información. E silencio desde Barcelona. No tengo ningún feedback. Moncloa apela á prudencia. Creo que es fundamental que esas conversaciones sigan siendo discretas. E dase tempo. Porque el Gobierno está empeñado en sacarlo, pero cada cosa a su tiempo, poco a poco y con trabajo. Con ese traballo a ministra de Facenda espera conseguilo, pero en Junts téñeno claro, non é cuestión de paciencia, hai que cumprir. Puigdemont deixoulle claro a Zapatero, non haberá orzamento se antes o PSOE non cumpre as promesas. As principais, a cesión das competencias migratorias a Cataluña e a oficialidade do catalán na Unión Europea. As dúas difíciles de facerse realidade, a menos a curto prazo. En Esquerra miran de reollo. Celebramos que todo el mundo hable con quien quiera hablar. Nas últimas semanas, os de Puigdemont xa avisaron. Asestáronlle 2 golpes a modo de avisos socialistas. Votaron con PP e Vox contra a Axencia Anticorrupción e tombaron a reducción da xornada laboral. Os Estados Unidos volven vetar unha resolución no Consello de Seguridade da ONU para un alto fogo en Gaza. A resolución desestimada tamén pedía a liberación dos reféns por parte de Hamas e a entrada inmediata da axuda humanitaria. É a quinta vez que rexeitan peticións para as hostilidades. Sobre a situación en Gaza pronunciáronse hoxe deputados socialistas galegos de varias cámaras que se reuniron no Parlamento de Galicia. Antes da xuntanza mostraron o seu apoio a Palestina e condenaron a acción do goberno de Israel. Unha posición decidida de protagonismo político, que a política pode cambiar as cousas. E nós o queremos facer aquí, desde este rincón do mundo que é Galicia, o queremos facer para trasladar ese compromiso fiel contra esa masacre, contra ese xenocidio que se está practicando ben lonxe, pero tamén ben cerca de Galicia. É moi semellante a valoración do BNG, que ademais apela á responsabilidade da comunidade internacional. Eu creo que cando estamos falando de feitos tan graves hai que chamarlle as cousas polo seu nome. Isto que estamos vivindo en Palestina é un xenocidio e ten un responsable que é un Estado criminal de Israel. Un Estado que ademais está sendo amparado pola comunidade internacional que permite que esa masacre, que ese xenocidio se siga producindo a día de hoxe. E con este chío, o BNG chama o boicot do foro que se celebra nas vindeiras semanas na Illa da Toxa. Rexeitan a presenza do expresidente israelí Ehud Olmert, unha das figuras máis críticas con Netanyahu dentro de Israel e que ven denunciando dende hai tempo o drama humanitario en Gaza. A war which has no legitimacy at this point, not in the past, at this point, which doesn't have any objective which can justify the cost, is in itself a crime, and that's what I'm against, because I don't think we should do it.
O PP de Galicia cualifica de sorprendente a crítica dos nacionalistas o exministro de Israel, Ehud Olmert. Resulta sorprendente que un partido nacionalista pida boicotear un foro pola presencia dun primer ministro ou un ex primer ministro israelí que está criticando durísimamente a política do señor Netanyahu e que está pedindo o compromiso da comunidade internacional para que cese inmediatamente o que está pasando en Gaza. E que eu xa non sei se o que se persiguen son as opinións, se o que se persiguen xa directamente a calquera persona polo mero feito de ser xudeo. E remata a viaxe de Estado dos Reis a Exipto. Este venres visitaron as escavacións arqueolóxicas dirixidas polos equipos españois no Val dos Reis en un dos seus museos. Nas últimas horas tamén inauguraron a iluminación nocturna do Templo de Luxor realizada por un consorcio de empresas do noso país. Nestes momentos hai 2 incendios activos en Galicia, os 2 en situación dúas pola cercanía a senllas aldeas. Un no Bolo, na comarca de Valdeorras, e outro en Pantón, a carón do Sil. Paula, cal é a situación arestora? Boa, Santia, pois no Concello Ourensán do Bolo van 30 hectáreas calcinadas e mantense a situación dúas de emerxencia na aldea de Santa Cruz e aquí, en Lugo. En Pantón van 150 hectáreas queimadas e tamén se mantén a situación dúas de emerxencia no núcleo de Lornís. E o núcleo de San Cosmede tivo que ser desaloxado nas últimas horas a pesares de que só había 2 persoas nesa aldea. Estas 2 aldeas nestes momentos teñen, como vemos, as miñas costas, os accesos pechados e que a situación nas últimas horas complicouse aquí neste Concello lucense. Subiron as temperaturas e, sobre todo, a partir da 1 do mediodía, levantouse un vento de componente sur que fai que as chamas avancen sen control. Ademais, a situación meteorolóxica tamén complica as labores de extinción, as condicións orográficas e que a zona que está ardendo, ademais de ser moi arbolada, tamén está en pendente. Pouco despois das 2 da tarde do xoves saltaba a alerta por un incendio na parroquia de Pombeiro. Empezou a carón da vía do tren por baixo de San Cosmede, pero propagábase a xiña e ao pouco xa obrigou a decretar o nivel de alerta 2 porque ameazaba tamén o lugar de Lornís. En estas casas, neste pueblo que estamos, podes ver, hai unha por a parte de atrás que chegou a 1 metro da parede. O traballo das 12 brigadas que actuaban por terra co apoio de 8 hidroavións e outros tantos helicópteros logrou salvar in extremis os 2 lugares. Esta mañá a néboa e o fume impediron o traballo dos medios aéreos, claves nunha orografía como esta. O cañón é imposible entrar con medios de terra en moitos sitios, entón, se non temos medios aéreos non podemos actuar. Nos ahora neste momento estamos aquí no pobo de Lornís, estamos esperando indicacións a ver que dirección colle o lume para protexer as casas. O incendio obrigou a cortar varias estradas, entre elas a que vai de Santo Estevo de Ribas de Sil a Ferreira, e mantivo tamén interrompida durante horas a circulación ferroviaria entre Lugo e Ourense. Os seus efectos notanse mesmo na cidade de Ourense, onde chegou o fume do incendio seguindo as vaguadas do Miño. Preocupa que o cambio de vento nos poda facer que colle a carreira o que é o cauce do Cave hacia arriba, a paralelo á línea do tren, e nos poda pegar un salto para o Concello de Sober. Tentan adiantarse a isto preparando cortalumes na zona de Nogueira. O Ministerio de Agricultura solicitoulle a Bruxelas que se activen fondos para os afectados polos incendios de agosto. Dende Unións Agrarias instan a tomar todas as medidas que sexan necesarias para evitar o abandono no rural. O que pretendemos, en primer lugar, é articular medidas rápidas que indemnicen e lle permitan a esos agricultores e gandeiros restablecer a vida que tiñan, pero sobre todo evitar que ningún desos agricultores e gandeiros, que foron os verdadeiros instrumentos de loita contra o lume, abandone a actividade agraria. E para loitar contra os incendios, a Xunta reclama unha base permanente da UME en Ourense. A ministra de Defensa xa respondeu. Margarita Robles di que agradece o interese e que estudarán a petición se fose necesario. O Goberno galego insiste, ofrece localización e financiamento para poñer en marcha esa base. É unha resposta na que non se molla nada. É unha resposta na que nos dice que nos agradece a disposición e a disposición a colaborar coa UME e que, si é necesario, se estudiará. Nos vamos a insistir, espero que o Ministerio se dé conta de que esta é unha boa oferta para todos, que vai no camiño da colaboración.
A Oficina Económica de Galicia preséntase por primeira vez fora de España e foi no Xapón onde está a conselleira de Economía e Industria de viaxe oficial. María Jesús Lorenzana reuniuse en Tokio co organismo xaponés que promove o comercio exterior para exponerlle as oportunidades e vantaxes de investir en Galicia. Todas as oportunidades dende o punto de vista do financiamento e do solo industrial barato que ofrecemos ás empresas e tamén, por suposto, recursos naturais e a política de abaratamento da enerxía e o binomio industria-enerxía cos nosos sectores estratégicos. El detective lo siguió al abuelo y en la calle escupió y esa saliva la tomó. Se analizó con el nieto y dio un resultado del 99,99%. O ADN extraído dun gargallo fixo millonario un veciño de Ourense demostrou que era neto dun home que cuspiu na rúa e fillo dun mexicano rico xa falecido e que, polo tanto, tiña dereito a quedar coa herdanza. Nuns minutos, todos os detalles desta historia real que parece de película. Unha das bandas de narcotraficantes máis activas de España caeu nunha gran operación nas Illas Canarias. Hai 17 detidos, entre eles o máximo líder da organización. Durante a redada comisaron 100 kilos de cocaína e outros tantos de haxís e requisaron varias embarcacións, coches e pisos nas illas de Gran Canaria, A Gomera e Fuerteventura. A operación continúa aberta e non se descartan novas detencións. Aquí en Galicia, as forzas de seguridade buscan o asaltante da gasolineira de Rubiáns en Vilagarcía que levou a recadación da caixa á man armada. Investigan se a arma que usou era real e tamén se actuou con cómplice. O asaltante entrou, apuntou e fuxiu cos cartos uns 400 euros. O único empregado que estaba na gasolineira non opuxo resistencia. A recaudación é todo que a esas horas tampouco podía ter moito diñeiro o rapaz. Saleu por aquí e entrou por esa porta, por atrás. Que o chico estaba diante. O chico, que é o empregado, levaba poucos días traballando na gasolineira e abríase uns minutos antes. O asaltante elixiu a hora con pouco movimento e o lugar para entrar, coa cara tapada e pistola en man. Un muchacho delgadito, alto, de barbita, que chegou con unha pistola e que entrou pola parte de atrás da gasolinera, duns árboles que ten ali escondidos. Investígase se a arma era real ou simulada e tamén se contou cun cómplice. Un rapaz aí na gasolinera que estaba esperando polo muchacho da pistola. Estaban dando voltas ao redor da zona a ver se vían algo, porque eles creen que é alguén da zona ou estaban buscando pola zona por si estaba cerca aínda. O ladrón é un mozo alto dun 1,80 m aproximadamente e delgado. Non é a primeira vez que pasa algo así en negocios da zona. Unha nave aí arriba, hai cuestión de un ano tamén intentaron entrar, e unha outra que sei eu que sí, que entraron, e bueno, é unha zona que queda un poquinho alexada do que é o centro, entonces aos cacos é fácil entrar. A gasolineira estivo pechada preto de 2 horas, pero pouco despois das 9 volveu a abrir, aínda co susto no corpo. De rescatado dun incendio a detido por provocalo. Ese foi o percorrido do home que onte pedía axuda dende o balcón da vivenda na que residía como inquilino en Vigo. Logo de rescatalo, os bombeiros comprobaron que se trataba dun lume intencionado con 3 focos. O home estaba a piques de ser desafiuzado. A alarma saltaba contra as 11:30 da mañá do xoves nesta tenda textil fogar de Antela Conde no Calvario. Empezaron a notar cheiro a fume e axiña viron chegar 2 coches de bombeiros, un deles escaleira. Desaloxaron todo o edificio afectado e confinaron as empregadas desta tenda. Hubo un momento de incertidume de que está pasando, porque ao chegar bomberos por un lado, bomberos por outro, dices, mandaron desaloxar o edificio inteiro, e dixen, ostras. O edificio deles e vos aquí metidas? Sí, claro. Había arriba de todo xente con bebés e todo, hasta rescataron un canciño pequeniño tamén. Pero non da vivenda, creo que de outra veciña, O home que alertou o 112 estaba no balcón fora de si tremendo. Un chico se había refugiado en el balcón para, evitar que fuera mayor, para él, y entonces los bomberos le han rescatado. Cada ambulancia, os bomberos, despois a ambulancia, un chico que estaba aí no balcón e non sei nada máis. Logo do rescate, os bombeiros detectaron que había 3 focos e deron por feito que o incendio foi provocado por el, un home de 30 anos que estaba de alugueiro e que ia ser desafiuzado e que acabou sendo detido.
Cando veu de volta da ambulancia que o levaran detido, pero que eu, ao estar aquí dentro non me enterei de nada, e despois saltou a noticia pola tarde de que parece ser que tiña ultimátum de abandonar a vivenda, pero descoñezo completamente. Xa pasou a disposición xudicial e o xulgado solicitou que se volvese levar ao hospital. Lista previa y comprar justito lo que es necesario, sin que sobre. Normalmente comparo, veo el precio del kilo más que el precio que encuentro allí y comparo con varias marcas. Son algúns dos trucos para aforrar que todos coñecemos e que son tan necesarios nesta costa de setembro, pero hai outros xestos que permiten reducir gastos case sen dármonos conta. Nuns minutos veremos que consellos nos dá a OCU para gastar menos no súper, pero tamén para adelgazar as facturas da luz ou do móvil. E xa está en Galicia Javier Gestido, o capitán do Tafra 3, o barco naufragado en Mauritania. Moi emocionado chegou este mediodía ao aeroporto de Vigo, 2 días despois do seu compañeiro. Os dous son de Marín e eran os únicos tripulantes españois a bordo. O seu pesqueiro sufriu a abordaxe brutal do outro barco lituano máis grande. E o golpe foi tal que a nave foi a pique. 5 mariñeiros mauritanos están desaparecidos. Javier logrou sobrevivir grazas aos seus coñecementos como mergullador. Bueno, ben, estou ben. Se mira aí nas imágenes, que non cheguei a mirar, pero bueno, que está aí todo, o sea, non pouco podo añadir, moi rápido, o sea, tempo a nada. ¿Qué estaba haciendo usted en el barco en ese momento? Estábamos en maniobra de virada, hombre, que sentí, no te lo puedo decir, no sabes, no sabes lo que sientes. Están investigando qué es lo que ellos hicieron para venir a investirnos, pero no se sabe, ¿no? Yo no tengo ninguna noticia de cómo está funcionando la investigación allí, ni si están detenidos, retenidos, en prisión. Lo que sí sé es que nuestros 2 patrones están aquí y eso pues es una señal de algo. Entonces ahora nosotros pues todos necesitamos un momento de duelo. Están siendo momentos moi duros. Os mariscadores da ría de Pontevedra volveron ao traballo. Xa reabriron as zonas que levaban preto de 2 semanas pechadas por un episodio de marea vermella. Máis de 250 mariscadores volveron hoxe ao seu traballo despois dun pequeno parón ao detectar a presenza de toxina lipofílica en zonas da ría de Pontevedra. Empezamos hoy, de todo el mes empezamos hoy. Tuvimos 2 parones, uno con cierre e outro con cierre cautelar. Xa necesitábamos vir a traballar, eran moitos días parados, e xa necesitábamos un pouquiño recuperar o perdido. Volveron despois de que as análises das mostras realizadas o luns amosaran resultados baixos e fixérono cunha cota de recollida e cunha ameixa tirando a pequenas, segundo nos comentan, na zona da praia de Cabeceira en Poio. Poquito, 5 kilos, bastante difícil de coger, porque non hai el tamaño comercial adecuado. A meixa aquí en esta zona es pequeña, pero bueno, la gente cogió la cuota, es una cuota pequeña, se cogieron hoy 5 kilos de japónica. Os propios mariscadores mostran unha certa incerteza respecto ao prezo que vai sair ao mercado, pero tendo en conta, din, o bo prezo ao que estaba a ameixa, confían en recuperar de algún xeito o tempo perdido estes días. Os precios no verán estaban bons, a ver agora. El precio estaba siendo bueno. A ver, hoy, dependiendo de la demanda que haya, en la lonja, que es a las 5 de la tarde, sabremos el precio que tiene. O sector confía en que este episodio de marea vermella por toxina lipofílica non se repita polo momento en que a reapertura sexa definitiva tras a falsa alarma da semana pasada, cando tiveron que volver parar xusto despois de levantarse o peche cautelar que se iniciara uns días antes. Galicia é a principal produtora de kiwi de toda España. Trouxerono nos anos 60 de Nova Zelandia e hoxe é do máis común. E xa temos un motivo máis para consumilo porque a Unión Europea acaba de recoñecelo como a primeira froita con beneficios específicos para a saúde. Demetrio. Sí, falamos do kiwi verde e fresco, kiwis como estes que se producen nesta explotación de tomiño na que nos atopamos e que fan, como decía, desde Galicia o principal produtor de toda España. O kiwi galego, un dos máis saborosos do mundo. Ben, pois agora acaba de conseguirse algo importante, trascendental, ese certificado da Unión Europea que anuncia que está demostrado científicamente que estes kiwis verdes e frescos son saudables. 2 kiwis ao día deste tipo fan facilitar o noso traballo intestinal e así facilitar a visita ao baño, o que vai mellorar a nosa saúde.
Que o kiwi axuda a regular o tránsito intestinal, levámoslo escoitando hai tempo. Agora tamén hai evidencia científica que o demostra. É por iso que, despois de moitos anos de investigación, a Autoridade Europea de Seguridade Alimentaria acaba de declaralo alimento beneficioso para a saúde. É a primeira vez na historia que unha froita fresca consegue este recoñecemento. Moitas empresas piden á Axencia Europea de Seguridade Alimentaria, con pinde científico, que autorice declaracións de propiedades saludables, que se chaman. En este caso, pois foi unha empresa de kiwi que solicitou a declaración de que o kiwi contribuía a mellorar a frecuencia das deposicións, cunha ingesta diaria de 200 gramos de pulpa de kiwi fresco. Isto é aplicable para kiwis de calquera empresa. Calquera empresa xa pode publicitar estes beneficios no seu propio etiquetado. 200 gramos equivale a comer 2 kiwis diarios, unha cantidade razoable para conseguir beneficios reais. E aquí en Galicia dáse moi ben. É o maior produtor da Península Ibérica, hai case 900 hectáreas cultivadas. Ojalá tuviéramos o doble. Vicente leva 20 anos apostando por esta froita que se converteu no seu modo de vida. Para unha familia, o ideal sería ter 2 hectáreas para poder subsistir. Confesa con fachenda que o galego é un dos máis saborosos de todo o mundo. O traballo non é pouco, pero o kiwi é moi agradecido, sobre todo á beira do Atlántico, en terreos fértiles, pouco ventosos e ben drenados. Esta plantación que é nova, con 3 anos, non creen que tuvera esta cantidad de frutos que ten este ano. Esa é unha satisfacción para calquer produtor. Unha pequena empresa química de Vilagarcía está axitando os departamentos de investigación de varias multinacionais do petróleo. Creou un aditivo prodiésel que reduce emisións e aforra combustible en porcentaxes moi superiores a outros produtos no mercado. Patentárono e acaban de obter licenza para sair ao mercado. Estes envases son só probas, pero o nome comercial será EcoChem Additive, un produto para botarlle o diésel que rompe os parámetros dos aditivos comercializados ata agora. 50 litros de combustible nun vehículo, con un chorriño, con 100 mililitros sería suficiente, e rebaixa o impacto que ten a combustión dese motor, carbonilla ata un 65%, inquemados un 33%, óxidos de nitróxeno casi un 10%. E o consumo un 3,5%. O produto ten tras de sí 8 anos de traballo no laboratorio da empresa e o aval de centros de investigación das universidades de Vigo e Córdoba, que tras analizalo descubriron o potencial. Sempre confías no teu produto, pero cando che din que esos resultados son moito maiores do que ti esperas, unha alegría increíble. Con extrema confidencialidade, estudan agora en departamentos de importantes multinacionais do petróleo. Engadirlle o diésel en cisterna e servilo desde os propios surtidores é a idea inicial. Porque son os potenciales grandes compradores deste produto e estamos vendo que hai interese por parte deste perfil de cliente. Tamén estamos en negociacións con importantes empresas logísticas. Con transportistas, armadores, grandes consumidores, pero tamén empresas que poden distribuir pequenos botes para atender a demanda do consumidor particular, que Megal ten 18 anos de traxectoria en que desenvolveu 600 produtos, entre eles moitos proxectos para reducir contaminación e valorizar residuos. En Lugo contan con ter en funcionamento a estación intermodal a finais do ano que ven. Avanzou o conselleiro da Presidencia que hoxe supervisou os traballos. Dixo que a nova estación non terá sentido completo ata que o AVE chegue a Lugo. E por iso instou o Ministerio a realizar as obras necesarias con 2 variantes. Tamén reclamou melloras na conexión entre Lugo e a Coruña. E as que teñen selo non só español, senón tamén galego, son as fachadas de algúns dos edificios máis emblemáticos do mundo. Fábricas unha empresa de Lalín fundada hai máis de medio século. Inasus fixo estruturas tan emblemáticas como a que rodea o estadio de Santiago Bernabéu. O presidente da Xunta comprometeuse a seguir apoiando as empresas que traballan dende Galicia en todo o mundo. O novo Santiago Bernabéu, a T4 do aeroporto de Madrid, a fachada do de Heathrow en Londres e en Galicia, por exemplo, parte dos exteriores da Cidade da Cultura saíron das fábricas dunha empresa de Lalín. Inasus medrou ata converterse en un referente a nivel nacional e internacional, achegando innovación, tecnoloxía e talento galego aos proxectos arquitectónicos máis exixentes do mundo. Inasus foi fundada polos irmáns Cuíña de forma humilde hai máis de medio século. Podemos decir que as primeiras ventanas que eu corteinas ao revés. Os que sabemos desto, explicarlle que cortei as ventanas cuxo un quillo para fora.
Alfonso Rueda comprometeuse a seguir apoiando as empresas familiares que apostan por Galicia. Claro que faremos todo o posible para poñeros as cousas fáciles. E aparte, sodes unha empresa que está podendo estar, como decía, noutros sitios máis grandes, queredes seguir medrando aquí en Lalín. E iso para nós é fundamental. Está Galicia que ten que estar vertebrada, artellada, ter as mesmas oportunidades en todas partes, necesita tamén industrias e empresas fora dos grandes núcleos de población. Inasus está presente na actualidade en máis de 11 países de 3 continentes distintos. Os que teñan nenos pequenos na casa seguro que lles soan estes nomes. Levan xa anos estando entre os que máis se lles poñen os bebés e foron os que tiveron máis éxito o ano pasado en Galicia. Para a nena, o máis utilizado foi Sofía, seguido de Vega e tamén de Noa. E para neno quedou en primeiro lugar Mateo, igual que o ano anterior, seguido de Martín e de Leo. Na lista de 50 nomes que publica o Instituto Galego de Estatística tamén chama a atención da volta de clásicos como Carmen ou Manuel. Pero él é Manu, sen el, pontevedrés de 16 meses. O avó e o bisavó sí que se chamaban Manuel. Porque a miña filla creo que lle gustaba moito Manu Chao, o cantante. Penso que ven por aí. Dalá, de fora, veñen cada vez máis nomes. Esta futura estrela chegounos dende Cuba. El bebé se llama Emiliano y le puse Emiliano porque estaba viendo una telenovela y el protagonista se llamaba así y pues me gustó el nombre. ¿Qué, vas a salir en la tele? Ay, mi madre, qué guay. Sofía e Mateo foron os nomes máis postos en Galicia, pero hoxe hai de todo no recreo. Eu de neno, no cole en xeral diría Martín, de neno. Na miña clase vou falar agora en particular, é un nome un pouquiño máis moderno, por así decirlo. Teño un neno e unha nena que se chaman igual. É Noa, pero Noa acabado en H. Van empezando a poñer nomes, algúns, os de aquí, máis clásicos. Carmen, Manuel, Blanca, nomes así máis de toda a vida. Aquí temos outra Noa, sen H, tamén unha Natalia e un Niam. Esta familia leva o N grabado na pel. Porque me gustan los nombres con N, como ya verás, los tres tienen N. Y porque me gusta el nombre de Liam, y como que tenía que ser con N, pues se lo puse con N. E un nome significa moito? Por sorte, ás veces, sí. Importan os nomes e tamén os apelidos, sobre todo cando falamos dunha herdanza millonaria. Un ourensán puido probar quen era o seu pai grazas á análise do ADN da cúspidela que botou o seu avó na rúa. O proxenitor, un empresario rico residente en México, falecera no 2011 sen recoñecelo como fillo. El detective lo siguió al abuelo y en la calle escupió y esa saliva la tomó, se analizó con el nieto y dio un resultado del 99,99%. Se presentó la demanda, el juez llamó al abuelo para ratificar la prueba y hacerla delante del juzgado con todas las garantías. El abuelo por 3 veces se negó a ir. Y salió la sentencia reconociendo pues, que este chico, este joven de 30 y tantos años, pues es hijo de aquella persona que vivía entre Orense y México. Organizar axeitadamente os nosos gastos pode supoñer ata 3.000 euros de aforro ao ano. A OCU emitiu ata 50 recomendacións que abranguen dende a cesta da compra ata os depósitos bancarios e os suministros de enerxía, telefonía e internet. Na cesta da compra, que consome arredor do 20% do presuposto familiar e tamén onde máis podemos aforrar, ata 1.270 euros ao ano, segundo a OCU, seleccionando o supermercado máis barato. Pasa que é moi difícil, porque claro, comparas e hai nun supermercado certos produtos que están máis baratos que en outro, pero en outro están máis baratos que no siguiente. En telefonía e internet o recomendable é comparar tarifas e contratar só o imprescindible. Nada, eu sigo tendo o teléfono en prepago, o sea, meto 10 euros ao mes. Eu o que valoro máis é a atención que me levan dado estes anos, e entonces, pois non, a verdad que levo como 15 anos na mesma compañía. Tamén á hora de elixir banco, os expertos aconsellan comparar.
É sempre recomendable comparar e ter varias opcións e dentro de cada opción ver escrupulosamente, digamos, o contrato. Seguros, comisións ou outros produtos que poden encarecer o produto inicial, digamos. En canto á suministración de enerxía, recomendan revisar a potencia contratada e, sobre todo, comparar tarifas. La factura del gas, donde la diferencia entre la más barata y la más cara alcanza los 540 €. O en la electricidad, donde lo mismo ocurre y por un importe de 443 €. Entre unhas cousas e outras, a OCU calcula que o aforro pode superar os 3.000 € ao ano. A compañía informática Apple puxo a venda este venres en todo o mundo o seu novo modelo de teléfono móvil, o iPhone 17. Como cada vez que a empresa californiana estrea novo produto, son moitos os consumidores que se concentran nas tendas oficiais para conseguir un dos terminais. Na capital chinesa, Beijing, algúns agardaron varias horas para poder entrar os primeiros. O iPhone 17 ten unha cámara frontal de 18 megapíxeles con formato cadrado que permite cambiar a foto de orientación sen xirar o pulso. E antes de rematar, actualizamos a situación dos incendios. Xa está desactivada a situación 2 no do Bolo, en Valdeorras, que calcinou unhas 30 hectáreas e que xa non supón un risco para as casas. Si se mantén esa protección en Pantón, na Ribeira Sacra luguesa, a última actualización fala de 150 hectáreas quemadas. Xa notarían que está cambiando o tempo, empezan a asomar as nubes e baixan un chisco as máximas, aínda que de momento seguen sendo elevadas. Vemos imaxes en directo da cidade de Ourense, onde prevén chegar aos 36 graus esta tarde. En Ferrol tamén vemos bastantes nubes no ceo, pero iso sí, unha temperatura bastante cálida para esa zona. Alcanzarán os 29 graus esta tarde. Lembren que poden consultar estas e outras cámaras en g24.gal. Hoxe, 19 de setembro, celébrase o Día do Aperitivo, todo un ritual social da nosa gastronomía. Se algún fin de semana non podo, voto en falta, tomo na casa. Sí, gústame. Con amigos ou en familia é unha das tradicións gastronómicas máis asentadas no noso país, aínda que foron os italianos os que o inventaron. Quen se anote, pero vaya, de bo rollo e casi sempre acompañados de boa música. Trátase dun bocado moi versátil que se toma para abrir o apetito. Aquí somos máis de sabores tradicionais. Sempre que me poñan un pouco de lacón, un pouco de tortilla, pulpo, sempre mellor. As pataquiñas, o vermú, bravas, claro, por exemplo. Sí, tamén, por exemplo. O tintiño mencía daqui da Ribeira Sacra. Tamén somos máis de tomalo fora, no bar. E xa hai negocios especializados. Pero bueno, cando se fai na casa tamén se pode parar antes no bar, antes de subir a casa. Fora que alternas un pouquiño máis, rozaste ca xente. En familia ou con amigos, pero fora de casa. E se hace buen tiempo, mejor que mejor. Lonxe de desaparecer, o aperitivo estás a reinventar nunha versión máis saudable. Sabores novos, proba sabores novos. Sempre que sea algo non moi demasiado raro. No primeiro trimestre deste ano, o seu consumo aumentou un 3,4%. O que serve de aperitivo e tamén de prato principal é o polvo, un bocado que non pode faltar no San Froilán en Lugo. E para que ninguén perda esta tradición, por forza maior o día do patrón, as cociñas do Hospital de Lugo van ofrecerlles de menú aos pacientes a súa boa ración de polvos con cachelos. San Froilán sin pulpo podría ser, hombre, yo creo que perdería mucho, ¿no? Sería algo diferente a lo que estamos acostumbrados y con lo que tanto disfrutamos. O polvo é fundamental, é o principal do San Froilán. Ya se come durante todo o año, imagínate en fiestas. En Lugo o teñen claro, tanto que ata o Hospital Lucus Augusti vai dar de menú aos pacientes polvo a feira o día de San Froilán, como xa veña facendo nos últimos anos. É unha sorpresa, chegas ali e levantan e ven, coño, pulpo a feira. Pimentón, sal e aceite, vamos, o tradicional, e coa súa pataquiña, tamén con unha gotiña de aceite, para que mollen ali tamén o pan. É moi ben aceptado. Po día seguinte, en algunha ocasión, baixannos tarjetas escritas felicitándonos.
Un detalle que pode mesmo ser terapéutico. Es gratificante y es parte de la recuperación del paciente. Pois pareceme estupendamente, moi boa idea. Pois o mesmo que pasa no Nadal, que na Noite Boa e o día 25 tamén teñen menú especial, pois a mí pareceme ben que teñan un detalle, se se pode, claro. A cousa non para aí, polvo o día 5 e cocido pro 12. Un cocido completo con lacón, con cacheira, chorizos, cimos, o sea, un cocido como é debido. Difícil para calquera de Lugo imaginar un San Froilán sen polvo. E Vigo convértese dende hoxe na capital internacional da vela porque fai escala na cidade unha das regatas oceánicas en solitario máis emblemáticas do mundo, Sabela. máis emblemática, Santía, é unha proba náutica na que participan probablemente os que son os regatistas e as regatistas máis intrépidas do planeta. Por qué? Porque navegan en soidade, un só tripulante por embarcación, cruzando o Atlántico. Ademais, navegan sen parar durante 24 horas, polo tanto non durmen, ou poderíamos dicir que durmen o xusto. Pero esa soidade en alta mar rematará en cuestión dun par de horas, porque aquí, en terra, en Vigo, hai moitísima expectación por recibir eses 34 regatistas internacionais. Está todo preparado e todo previsto, hai moita expectación, como mostra. Nas 2 horas que levamos nos aquí no Porto de Vigo contamos máis de 20 as persoas que nos preguntan a que hora chega a regata. Bueno, pois dicimos, está previsto que cheguen ao redor das 5 e será con máis de 30 horas de retraso con respecto á hora prevista, pero ese adiamento por cuestión do tempo, non había vento de abondo nestes últimos días, pero ese retraso aumenta aínda máis a expectación e tamén aumenta a visibilidade internacional tanto de Vigo como Galicia. Dicimos, ese impacto en canto a visibilidade a través desta proba náutica axuda e moito, entre outras cousas o turismo. Trátase dunha das regatas máis exixentes. Os seus 34 participantes navegan en solitario, saíron o luns da Bretaña francesa rumbo a Vigo, onde remata a segunda etapa. Es una regata única en el mundo porque es una regata oceánica en solitario. El tripulante y el mar no duermen o duermen cada 10 minutos, media hora. Claro, están ellos solos contra lo que les pueda surgir. O de Vigo será o único porto no que recalen en España. Este año se cumplen 20 años de la última Volvo Ocean Race, que salió de aquí de Vigo, y sí hemos tenido algunos eventos internacionales, pero una regata como tal oceánica pues es la siguiente vez desde la Volvo que se celebra. Atrae mucho a la gente y al final estamos poniendo pues a Vigo y a la Ría de Vigo en el mapa internacional otra vez de grandes eventos náuticos. Unha promoción que destacan tamén dentro do sector turístico e que se une ao movimento previsto para estes días pola propia regata. La repercusión mediática que tiene a nivel internacional, para los aficionados a la vela, este mundo de la vela, que vean imágenes luego de la Ría de Vigo y en nuestro entorno, ¿no?, de Galicia, es sin duda una imagen desde el punto de vista del impacto de marketing que es muy interesante para el sector, ¿no? El potencial de las Rías Baixas desde el punto de vista náutico es brutal y todavía yo creo que le falta explotar a nivel internacional. Un amplo abano de actividades, dende concertos a gastronomía, completarán a estadía dos regatistas en Vigo, que partirán o domingo pola tarde cara a Francia. Que tal? Estamos nunha tarde de despedidas, hoxe aínda tempo de verán, desta hora 35 graus en Sarria, pero a partir de mañá, última fin de semana do verán da estación, pois a verdade é que vai mudar de forma evidente o panorama. Toca aproveitar esta tarde, de novo con avisos por mor desas altas temperaturas, algunha nube de evolución, algún chubasco esporádico, nada pouca cousa, e hoxe as temperaturas aínda poderían subir un pouquiño máis nalgúa comarca do litoral, fíxese, por exemplo, en Ferrol, preto dos 30 graus, alrededor dos 25 na Coruña e por riba dos 25 nas Rías Baixas. E, como sempre, hoxe, despois de Gustavo, contámolo todo da última fin de semana do verán e a pinta que teñen os primeiros días do outono. O faro das Illas Cíes lucirá renovado antes de que remate 2026. Este ano licitaranse as obras para mellorar a seguridade estrutural. Tamén instalarán unha nova lanterna. A idea é converter o conxunto nun museo, contando tamén co edificio anexo. Dende a Xunta de Galicia sempre dixemos que hai inmobles fantásticos, pero non se trataba só de restauralos, sino de darlles ese contido e de poder facer os cambios de uso pertinentes. Imos ata o plató de Quen anda aí, onde esta tarde nos van contar a historia dunha pioneira. De quen se trata, Juan?
Pois son pioneiras, porque senón quen anda aí imos coñecer a historia dunhas auténticas pioneiras. Elas xogaron o primeiro partido de fútbol feminino en Galicia. Foi o 5 de maio de 1963 en Crendes, Abegondo. Tiveron que loitar dentro do campo e tamén fora del, facendo fronte aos convencionalismos da época. O femenino estaba nos campos a barrote. E, bueno, houve unhas presións tremendas, que salimos hasta na folla parroquial, creo que foi de Carral, mulleres sin cabeza, por enseñar as pernas. Que eso non era de mujeres, que éramos todos nos indecentes. A información continúa en G24 e G24play.gal. En os deportes, Gustavo, esta tarde temos partido do Deportivo pola Televisión de Galicia. Así, Antía, un gran partidazo Deportivo Huesca, no que o cadro coruñés vai a procura de coller o liderado provisional da segunda división. Estaremos nuns minutos en Riazor, no tempo dos deportes.